O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, destacou esta mañá o potencial do futuro sector conserveiro galego, que aglutina o 40% das fábricas conserveiras de España. Así o afirmaba durante a entrega de medallas a Faco Ceco Pesca, que este ano recaeron en María Luisa Lojo, Julio Carril, Margarita Soñora e Carmen Ferreiro, logo de 45 anos ao servizo da industria conserveira galega en distintas empresas. Durante o acto de entrega das medallas a Anfaco Ceco Pesca 2019, Feijóo aseverou que as cifras desta asociación acreditan o excelente traballo feito nestes últimos anos, aglutinando a 252 empresas do complexo Mar Industria en España, con 10.400 millóns de euros de facturación, e que dan emprego a 26.000 traballadores no país, 12.400 en Galicia. Asimesmo, destacou a aposta do sector pola internacionalización, refletido tamén nesta asociación, onde case o 50% dos produtos das empresas de Anfaco Ceco Pesca destínanse á exportación, estando presentes en máis de 140 países dos 5 continentes. O presidente da Xunta referiuse a Anfaco Ceco Pesca como unha peza fundamental para que o sector siga avanzando, proxectando a marca Galicia ao exterior e afrontando os novos retos a través da aposta polos produtos de alto valor engadido, a innovación e o reforzo da promoción. Anfaco Ceco Pesca entendeu no ben e empeza por recoñecer os verdadeiros protagonistas, e os protagonistas, lóxicamente, son os traballadores. Moitísimas gracias ás mulleres e home que hoxe se dan cita aquí. Certamente, este sector é un sector intensivo en emprego femenino, por lo tanto, o 25% de representación por cen masculina debe ser máis ou menos a porcentaxe de representación nas fábricas. E parabéns a todas elas por as súas palabras, pero sobre todo por tantos anos de traballo e por tantos anos de determinación nese traballo. Feijóo concluiu a súa intervención destacando os premiados María Luisa Lojo, Julio Carril, Margarita Soñora e Carmen Ferreiro pola súa traxectoria e experiencia logo de 45 anos ao servizo da industria conserveira galega en distintas empresas. Parabéns por tantos anos de traballo e determinación e grazas pola vosa aportación a Galicia, dixo, referíndose tamén aos galardoados Fernando González Laxe, ex-presidente da Xunta, Corina Porro, presidenta do Consello Económico e Social, e ao Senado.